ceiba de todas estas cuestións, digamos, de todas estas connotacións tan emocionais, de rivalidades, de glamour, de hiper identificación, non? Isto que estamos a falar, de repente un premio para a literatura galega e un premio parece que para o país. O feito de que vexamos a traducción como unha faceta case máis técnica que creativa axuda en certa maneira a mantela libre de toda esta contaminación mediática que rodea a literatura? Eu non vexo a traducción literaria nin a audiovisual como unha traducción técnica en absoluto. Vamos, é unha traducción na que ti tes que escoller todo o que dice aí. E desde o momento en que escolles ti e non escolle a máquina, pois algo de creatividade. Non somos contadores de historias. A mí justame, hubo unha vez un encontro de traductores que organizou o Ministerio e titulábase, bueno, non me acordo do título, pero viña a preguntar se éramos creadores. E eu, bueno, como tiñamos que falar un pouco ali, escribir unha cousa e o meu escrito falaba de recreación, quer dizer, nos recreamos as historias dos outros. Eu non me sinto escritora, parece un labor dificilísimo, pero creo que cando traduzo, as miñas traducións son miñas e ninguén as vai facer igual que a min. Faranas mellor, faranas peor, faranas igual, pero, perdón, igual de ben, quero dicir. Pero iguais non son, porque cada un escolle o que di aí. Entón, pois pomos, eu poño, non sei se decir a alma, ou a mí casi mellor decir o cerebro, porque a alma teño pouca. Pero aí pos todo. Entón eu emocionome cando sai unha publicación vamos, unha traducción miña como se a escribise, como se fose eu a escritora dese libro do original. Pero non é algo certo que, de alguma maneira, é un territorio máis menos contaminado por todas estas un pouco rivalidades e demais do que está o resto da literatura aínda? Non sei se é unha visión errónea na miña, se é que ten que ver coa dificultade que foi tendo a traducción para dar visibilidade, que a empeza a ter, esa centralidade que empeza a ter, non? Falase máis de vos, grazas fundamentalmente ás pelexas da profesión, non? Pero eu creo que efectivamente está conseguindo, quizáis tamén pulada polo audiovisual, non sei. É que eu creo que o que nos fai estar máis unidos son as asociacións, por iso a min gústame falar sempre moito das asociacións. Nos consultámonos cousas, preguntámonos cousas, non sei, a mellor os escritores tamén se preguntan, oye, tú como dirías isto? Pero nos facémolo, a xente cando ten... A min, cando teño unha dúbida, eu teño os meus consultores de referencia. Entón, pois é algo que nos une moito, porque ao final, para esa frase que puxeches aí, hubo xente que te axudou, non podes decir, isto só lo puxen eu, non? Hai xente aí que está detrás botándote unha man sempre. Eu creo que unha asociación de traductores e unha asociación de escritores son diferentes. Pode ser que haxa máis rivalidade entre escritores, non o sei, eu non estou metida nese mundo, pero, bueno, a min tamén, eu tamén recibín ameazas, quita estas sucias mans da nosa lingua. Non penses que pasou a ti só. Pero contai iso que nos interesa, claro, por favor. Non, pero quero decir que tampouco hai que dar máis importancia, non? Hai xente, pois... Bueno, pero que iso demostra efectivamente que entonces o terreo está máis socializado do que eu pensaba, non? Me parecía un territorio máis espero que non virxe. fose que me mandou esa mensaxe anónima non fose traductor, pero quen sabe, o mellor é... E non é a primeira vez que unha persoa que traduce un libro, ese libro ten máis éxito na lingua a que foi vertido original. Bueno, pero mellor porque a lingua original é pequena e entón, pois, quero dicir, se un libro voso
sempre vai ter menos lectores en Galicia dos que pode ter no Estado español, se eso lle sumas. Non, Poida ter, refírome non? incluso do revés. Acórdome de, por exemplo, María Vitoria Moreno traducira do catalán casi mellor non o digo por si acaso, ela reivindicaba véndese moito en galego porque o traducín eu, que ela non tiña pelos na lingua, niso pois facía moi ben. Estaba ben de autoestima. Sí. Bueno, pode ser que se vendese máis algún libro pola traducción. Ás veces as traduccións son mellores que os orixinais, que decir, a min... Eu creo que no A caso min, de Ulises pode estar pasando algo en Galicia, sí. Bueno, mellor que original non sei, pero mellor que a traducción en castelán, Claro, sí. claro. Porque a min caeume das mans a traducción, agora hai máis dunha, pero e era dun escritor recoñecidísimo a traducción. Entón, pois, pero é que o Ulises é a parte, non? É Sí. dicir, antes cando eu falaba de compartir os premios, é dicir, nos queríamos que nos desen o Premio Nacional porque foi un esforzo tan besta que non o podedes nin imaginar. Foi tal esforzo. Eu ainda jardo unha ciática daquel ano. Pobre. E a ciática era de estar en tensión traducindo, ademais do Ulises, o que me daba de comer, que era o audiovisual. Entón, foron moitas horas de traballo, eu estaba completamente histérica, non se podía falar con mi hijo, porque ademais, cando me levantaba da mesa de traballo, o meu cerebro seguía funcionando, e iba para a cama e seguía funcionando. Entón, pois menos mal que non lo deron, porque se non lo chegan a dar, de verdade. Moi ben. Eu quería voltar un pouco ás vivencias e as lembranzas, pero como un camiño para, bueno, para abordalas desde a reflexión un pouco máis do tema que nos ocupa, non? Quería que fagades o esforzo de pensar que estabades a escribir cando vos deron o premio ou a traducir, ou cal era o seguinte proxecto que veu despois. E tamén ese exercicio de honestidade ao que apelo aquí un pouco que estamos un pouco na intimidade, non? Nun foro reducido, pesa esa mochila, cando ti te sentas coa seguinte novela ou coa seguinte traducción, nalgún momento dis, o premio, como se vai recibir isto, hai unhas expectativas creadas, non, eres como de novo unha pantalla en branco, un folio en branco e comezo de novo, parto de cero, son a mesma escritora a todos os niveis que era antes? No meu caso, eu pensei que xa non era escritora. Xa. É dicir, non estaba para nada afeita a tantas entrevistas, tantas viaxes, tantos encontros, tantos de súpeto, todo iso. Entón, eu notábame como moi desbordada. De feito, dicía yo aos meus, pois vaiche boa, dende que todo o mundo di que son escritora, non escribo. E foi a primeira cousa, aínda pasou un tempiño, a primeira cousa que publiquei despois fora As de Mosca para Anxo. E foi como recuperar un pouco efectivamente esa sensación de que sí que sigo a sentir o mismo que antes, esa pulsión necesaria para escribir gozando, con ganas, notei que outra vez volví a recuperala, pero durante un tempo non era capaz, pedíanche cousas de encarga, pedíanche que síguenches a pedir, pero aprendes. Iso daría para outro. Aprendes que o oficio tamén axuda a que, aunque che encarguen algo, a facelo con dignidade abonda, como para que só lo saibas ti que che encargaron e non os lectores ou as lectoras. Entón... Pois eu, o que sucedeu é que me deron o Premio Nacional e o mes seguinte me concederon o Premio Lazarillo por verme a vida secreta das mulleres planta. Entón aquilo foi unha especie de bola de neve que empezou a medrar e un pouco o fío do que está relatando Fina, que me identifico con esa situación, vinme metida nunha... Estábamos as dúas en Bos Aires, É verdade. uns días só, menos mal que só foron uns días,
estando ali, xa lle deran o nacional e deronlle 2 premios máis, acórdome ben. Sí, Dixe, marchamos que senón esta muller arrasa. Aquilo era unha cousa durante esa época, era como, Dios mío. E tiven que aprender a dicir que non. Non os premios, que me dean os que queiran, que vou dicir sempre que sí, que son todos benvidos, pero eu tamén me cuestionei e puxen sobre a miña mesa o seguinte, dixen, unha escritora que non escribe non é unha escritora, e eu o que quero ser, seguir sendo é unha escritora, entón non podo permitir que as viaxes, a promoción, que é moi necesaria, porque efectivamente os libros hai que acompañalos, aparte, sendo unha autora de literatura infantil e juvenil, cando te demandan nos centros de ensino, cando as nenas e nenos de primaria len os teus libros con emoción, queren que vayas e te reciben, seguro que Finau viví unha chea de veces, como se foses unha estrela do rock, pouco menos, unha cousa absolutamente extraordinaria. Como vas dicir que non? Claro que tes que ir. O que pasa que tamén tes que protexer o teu oficio e os teus momentos de escrita. Sobre a pregunta de se sentes unha presión engadida desde o momento, claro, que tes unha responsabilidade, pero esa sensación de responsabilidade eu teño con respecto ao público, porque non queres defraudar a ese público infantil e juvenil que te lé con emoción e que é certo que está agardando a que saia o teu seguinte libro. Pero se carga para ese público xusto é para o público que o premio é o menos importante. Sí, pero crearon unhas expectativas, non polo premio, pero sí porque leron ese libro, leron outros libros teus, efectivamente non é polo premio nacional, é porque ti creaches unha expectativa coas historias que creas, as historias que inventas, os universos que és capaz de crear, e iso é o que a min quizáis me provoca unha maior sensación de responsabilidade, non o do premio, sí o que me provocan os lectores e as lectoras. María, Ulises foi unha mochila para a hora de sentarte cos seguintes traballos ou non? Non, digo así moi categórica, non, porque eu non creo historias, a min as historias damas, entón eu traballo de encarga, digamos, a mí se me dan traballo eu traduzo, se non me dan traballo doulle de comer as pitas. Entón, esa presión, eu non teño síndrome da páxina en branco para nada, non me reclaman en 50.000 foros para que vaya a falar dos meus libros, podo ir de vez en cando a algún instituto, a unha presentación dun libro, pero vamos, non se compara ca promoción que fai unha escritora. Entón, para min non foi unha mochila e, ademais, bueno, non é tampouco un lastre no sentido de decir agora a próxima traducción xa non vai a estar á altura, porque evidentemente ningunha traducción das que eu poida facer de aquí a que morra, penso eu que vai ser o Ulises. E ademais, se me dicen agora traduce Ulises, dixolle non, mira, doulle de comer as pitas, porque non, por outra desas non paso. É moi bonito velo agora ca distancia, eu ata hai un par de anos referíame sempre, non amentaba a palabra Ulises. Para min era o maldito. Para min e para Chema Sainz, que é Antón Vialle, nos referímonos sempre ao bicho como o maldito. E hai pouco tempo que empecé a chamalo xa como reconciliándome con aquel pesadelo e a chamarlle Ulises. Entón, eu non teño esa presión, eu cada traducción que me dan, ademais non escollo, quero dicir, as miñas escollas son as condicións que me ofreza a editora e os prazos de entrega. Se eu, a ver, tampouco me pediron que traducisen nunca nada que fose contra os meus principios éticos, pero se mo pedisen e non tivese traballo, pois o mellor non me quedaba outra que aceptala. E, de feito, pasei moitos anos aceptando traduccións de cousas que non traduciría, nin emitiría, porque, como ben sabedes, fui traductora durante 30 anos de audiovisual. Se eu chego a decir que non a todo o que me parecía un horror,
non estaría aquí hoxe. Non? Entón, pois se me pasa iso cun libro, pois non sei o que vou contestar realmente. Pero para decir que sí, necesito que as condicións económicas e de visibilidade da obra sexan boas e os prazos de entrega. Ás veces non acepto porque non... Leticia sabe o ben que tuve que rexeitar unha traducción súa con moita dor de Pero estás corazón. traducindo outra cousa. Que tamén está Sí, guai. non, está moito mellor, seguro, pero... seguro. Pero non, deume moita rabia decir que non é iso. E non crees, fago esta pregunta a María porque estamos agora co tema, pero logo ya pasarei un pouco a Leticia. Eu creo que no caso Fina é un pouco distinto, se cadra porque tes unha obra xa moi extensa, no tempo, non moi variada, con moitos títulos moi emblemáticos, pero ti non crees, María, que de alguma maneira conto isto porque me pasou un pouco a min. Eu non son traductora, pero fixen algunhas traduccións porque era algo que me gustaba moito, tiven oportunidade e durante un tempo fui máis coñecida por ser a traductora de algunha novela de Rivas que pola miña obra crítica, e a mí isto me frustraba enormemente, non? Dicía, hombre, a traductora de Rivas, e dicía, primeiro me daba vergoña, porque, claro, me sentía un pouco tramposa, non era traductora, eu traducir algunhas obras, e vía un pouco o poder que teñen os textos traducidos ás veces. Non sei que se refería a isto, Tico de María Victoria, non? Como ás veces un texto pode circular mellor noutro espazo. Eu non sei se pola man do traductor ou traductora sería vanidoso decir isto, seguramente por circunstancias. Entón, a pregunta é, por non... non estás un pouco atada, como eses presos que vemos nos cómics, non cunha bola e unha cadea. Bueno, ti non estás un pouco atada a Ulises de por vida, non estás de alguma maneira condenada a ser a traductora de Ulises de por vida, eu, Leticia, autora de Escarlatina, e de alguma maneira Escarlatina invisibiliza todo o resto da túa produción. Por iso decía que eu creo que o caso Fina é un pouco distinto. Sí, coa diferencia de que, como dixen antes, o Ulises pouca xente o leu. Entón, é máis unha pregunta obrigada da xente que me rodea que outra cousa. Eu creo que moita culpa de que eu estea aquí a falar do Ulises é de Eva Almazán. Eva Almazán non quere sair, négase rotundamente, entón, pois a seguinte na lista son eu. Entón, a min tocoume facer moi o meu pesar, porque eu tamén son moi introvertida, custoume moitísimo sair da casa a dar a primeira charla que foi sobre o audiovisual. Sigo pasando fatal, as noites anteriores que teño a sair en público durmo fatal. E toda a culpa de que eu este aquí é de Eva Almazán, porque Eva Almazán dame a min 1000 voltas como traductora e máis alá, pero como ela non quere sair, tócame a min facer o mal papel. Entón, sí, todo o mundo me asocia co Ulises, pero bueno, certo público, porque eu son a traductora de Xinchán. E eso, onde eu vivo, pesa moitísimo máis que traducir o Ulises. E cando vou a calquera sitio e a xente sabe que son a traductora de Xinchán, iso pesa moitísimo máis que o Ulises. E a min faime moi, moi feliz porque esa señora que traduciu o Ulises, ou que axudou a traducir o Ulises, antes traducía audiovisual, que estaba denostadísimo, quero dicir, entre as elites traductoras. E aprender a traducir diálogos é o mellor que se pode aprender para logo traducir ben unha novela e traducir ben eses diálogos desa novela que a min sigue sendo o que máis me gusta facer. Entón creo que pesa máis Xinchán na miña vida que Eu, Ulises. hoxe chegar a casa voume chulear de que estiven coa traductora de Xinchán, desde logo. Ti é todo o mundo, a xente cando... A min o único autógrafo que me pediron na vida foi por ser traductora de Xinchán. Contanos a túa Escarlatina. Claro, é que eu chegaba aos coles e moitas veces
presentábanme como Escarlatina Costas. Cantidad de veces. O sea, iso chegou un momento que eu case o personaxe conseguiu devorarme. Tiveron que pasar varios anos. Claro, vou facer o mes vindeiro a miña obra número 28 publicada. Claro, hai vida, nunca mellor dito, alén de Escarlatina. Sí. Que pasou despois? Que pasaron uns anos e logo xa me chamaban a señorita Babel. Entón aí pensei, bueno, empeza a pasar a febre de Escarlatina, é positivo que me presenten como a señorita Babel e xa deixen de presentarme como Escarlatina. Pero ainda custou uns anos sair diso. E vai ser moi difícil que eu consiga que unha obra miña teña a visibilidade que tivo Escarlatina, que debe andar por 40.000 exemplares vendidos en galego e máis ou menos o mesmo en castelán. Eu creo que se non estamos nos 80.000, preto deles. É complicado que outra obra miña alcance esas cifras. Entón eu creo que aínda durante moitos anos vou ser a autora de Escarlatina. Ainda a día de hoxe moitas nenas e nenos siguen pedíndome cando hai máis Escarlatinas. Entón o que fixen foi a trampa de escribir unha colección tamén de mortos para nenas e nenos de menor idade, dicindo a ver se así deixan de pedirme Escarlatina e me empezan a pedir variadiño, pero doutras cousas. Estrategias que hai que usar, digo así un pouco de broma, para conseguir sair do personaxe. Que estou moi contenta de escribir Escarlatina? Home, vamos, por suposto, é o meu libro que lle estou máis agradecida porque é o libro que me situou en moitos lugares nos que nunca pensei que podería chegar a estar e non vou renunciar a iso, claro que non, pero pesa, sí que pesa. Bueno, convídovos, porque o tempo se nos esgota, non sei se alguén, algunha de vos quere facer algunha postila, quedou algunha cousiña que quixera descontar. Felicitar as compañeiras primeiro, felicitar as compañeiras, de Ledicia sabía máis, de ti sabía o do Ulises, pero non sabía o de Sinchán, e así tesme. Entón, oírte fai-nos reflexionar moito máis de que, aunque xa o fixeramos moitas veces, de canta importancia ten a traducción. E por poñervos unha anécdota, hai un libro que non levou premio ningún, que é As de Mosca para Anxo, que a traducción ao castelán non a fixen eu, que a fixo porque pediullo a editorial, cousa que eu pareceme un orgullo para min. Xoan Farias foi o tradutor, e en castelán eso pódese saber, ou sexa que se minto, na 40 edición, sen ter ido nunca a ningún centro a falar. Con a nai eu non fui nunca fora de Galicia. Entón, supoño que o traductor, naquel caso, tivo moito que ver no que fixo. Así que sigas traducindo moito, non digas que non cando poidas facelo. E ti, Ledicia, tampouco mates a cociñeira, que non ten culpa ninguna, total xa está morta. Bueno, pois agradecemos a presenza das persoas que tiveron a xentileza a acompañaron na sala, os que nos seguides en directo. Lembrade que estes materiais quedan dispoñibles, pendurados na web do Consello da Cultura Galega. Eu agradecerlle ás compañeiras, pois, en fin, a disciplina, non, nas quendas para podermos ter este diálogo tan rico. Creo que é sinceridade, creo que saíron cuestións, bueno, que se abordaron con honestidade. Si María me permite, vou dar un consello. O Ulises se pode ler moi ben a saltos, non hai que lerlo en orden. Entón, non só Rayuela se pode ler en desorden. Eu creo que é a maneira de que a xente lle perda o medo e lle meta o dente, porque logo ademais vas a topar capítulos e páxinas para volver, que pagan a pena e outras pagan menos a pena. Iso é cando me preguntan é o consello que dou eu. Bueno, pois, momento publicitario. E eu espero que o Consello da Cultura Galega, dentro duns anos, teña que organizar outro ciclo como este, porque seguimos a morear premios nacionais de literatura asignados por escritoras galegas. Moitas grazas. Que cousas,